Arxentina volveu berrar ningún a menos e vivas nos queremos. Miles de mulleres percorreron o centro da cidade dende os tribunais ata a Praza de Maio reclamando xustiza para Lucía Pérez e para todas as vítimas despois da controvertida sentenza que absolveu de violación e tamén de asesinato os únicos 3 imputados do caso despois de alegar que polo forte carácter da moza de 16 anos esta non podía ser abusada sexualmente. O polémico fallo sinala que a moza tivo relacións consentidas cun dos acusados e que faleceu dunha sobredose, polo que só condenou os imputados por venderlle droga a menor. A familia, por contra, sostén que as probas foron manipuladas e tachou os xuíces de seren uns vellos retrógrados e descoñecer o que é a violencia de xénero. Los peritos de la Suprema Corte los compraron, así de simple. Mi hija fue violada post-mortem. Post-mortem fue violada mi hija. La violaron hasta matarla. As masivas movilizacións repetíronse en diferentes cidades da Arxentina. Todas pedían o fin da impunidade para que deixe de haber máis Lucías nun país que rexistra cando menos unha muller asasinada cada 32 horas.